Que hai, bechos bravos? Aquí tedes a nova incorporación recén chegada hoxe mesmo, Camponotus ligniperdus, unha segunda oportunidade. Como comentaba no outro vídeo, xa a tivera anteriormente, pero bueno, non tiven sorte, era só unha raíña, non puxo ovos, non avanzou e pasado o tempo morreu. Así que nada, agora con esta colonia de obreiras máis a raíña, a ver se hai máis sorte e a cousa vai mellor. A verdade é que son bonitas, unha das especies ou a especie máis grande de Europa, polo que teño entendido, podendo a raíña alcanzar ata 2 centímetros de longo. Aquí temos a raíña, apenas se aprecia, pero teñen unhas pupas e unhas larvas, aparte de todas esas obreiras. É bastante grande, nótase. Quizá no vídeo non tanto, pero en persoa sí que se nota bastante. E nada máis, tras recuperar forzas con este alimento, pra casiña, a oscuras, a descansar tranquilas, que mañá será outro día. Xa sabedes, bechos bravos en YouTube e Instagram, seguidme se vos gusta o meu contido.